Ola, hoxe damos inicio en Espazo Lectura a Semana do Libro e a Lectura. Dende Contos en Cueiros, o Contomar e a Casa da Lectura, convidámosvos a cociñar contos, unha actividade deseñada para nenas e nenos de 2 a 12 anos. Así que, comezamos. Deixovos con Miriam, María, Ángeles e Bea. Esperamos que disfrutedes e cociñedes moitos contos. Os seguimos contar a sopa queima. Este conto está escrito por Pablo Albo e André Letria. Está editado por Oco. Algo ocorría na casa de María. Pola ventá saía moito fume, aínda que non había ningún incendio. Alguén berraba, pero non chamaba aos bombeiros. As voces dicían: María, come a sopa! María vía os fideos bañándose naquel lago de augas amarelas a ferver e burbullar e non se atrevía a meterlle o dente. A sopa queima, mamá! Entón, a nai díxolle o que sempre din as nais: pois sopra, filla, sopra! María colleu aire e soprou. Soprou. Soprou tanto como puido. Soprou moito. Pero a sopa, por máis que María soprava, a sopa non a refriaba. De calquera xeito, decidiu probala. Que pasa, María? Preguntou a súa nai. Que a sopa aínda queima? Pois sopra, filla, sopra. Xa soprei, mamá, xa soprei. Pois sopra máis, filla, sopra! Pero María xa non podía soprar máis. Así que, díxolle un rinoceronte que pasaba por ali: rinoceronte, por favor, sopra na sopa. Sopra ti, non se esas cara lavada, díxolle o rinoceronte. Xa o fixen, pero non foi abondo. Entón vale. E o rinoceronte colleu aire e soprou. Soprou tanto como puido. Soprou moito. Pero por máis que o rinoceronte soprava, a sopa non a refriaba. De todos os xeitos, María meteu a culler, levou unha boca... ¡Oh! O morcego, que dormía na lámpada, espertou sobresaltado. Morcego, anda, baixa e sopra na sopa. No, eu non sopro. Veño, que o rinoceronte máis eu non puidemos a refriala. Non é iso, dixo o morcego. O morcego achegouse ao prato, despregou as ás e bateunas. Bateunas tanto como puido. Bateunas moito. Pero por máis que o morcego o intentaba, a sopa non a refriaba. Aínda así, María meteu a culler na sopa, levou na boca... Nese momento, escoitou unha voz que lle formigaba detrás da orella. María, eu podería che axudar. Vaya, unha formiga. Axudarme ti, co pequerrecha que es. Coidadiño, mangallona, que como a subir, ven o formigueiro enteiro. Oh, que boa idea, dixo María. A subía logo, a ver. A formiga asubiou. Asubiou como só ela saben facelo. Vaya, se subiou. E apareceron en ringleira as 370.000 formigas do seu formigueiro. Viñeron todas. Puxéronse todas a carón do prato.
formando unha montaña. E a de tres, sopraron. Unha, dúas e tres. Sopraron, sopraron e sopraron. Tanto sopraron que provocaron unha tempestade na sopa. Sopraron tanto que os fideos víronse sacudidos por pequenas ondas, para eles gigantescas e fortísimas correntes e remuiños. E cando as formigas pararon de soprar, a sopa deixara de fumegar. María probou a sopa. E pareceulle que xa non queimaba. E volveu probar. Unha. E outra vez. E outra vez. Non estaba nin demasiado quente, nin demasiado fría. E seguiu probando, e probando, e probando. Ao pouco, oíu a voz da súa nai. María, come a sopa! Non podo, mamá. Ainda queima. Non, non é iso. Entón, que pasa agora, María? Mamá, non podo comer a sopa. Onde vai que non queda? E así María rematou a sopa. E colorín colorado, este conto xa está rematado. Hola, hoxe imos contar este contiño que se chama Ñam Ñam, de Mar Venegas e Marta Cabral, da editorial Combi. Comezamos. Ñam Ñam. No almorzo. Leite e pan. Que veñen, en barco, en formar. Ñam Ñam. Froita. Como no xardín. Que veñen, zum, nun patín. Ñom, ñom. Oxe, arroz para comer. Temos. Que veñen, nun tren. Chu, chu. Ñom, ñom. Para merendar. Veré yogur. Que veñen, pi, pi, en un autobús. Ñom, ñom. Cenarei. Ovo xamón. Zum. Abre a boca, que ven o avión. Ñom, ñom. Vai ao menú. Eu non o quero. Quérelo ti. E bocadiño abocado, este conto está contado. Hola a todos e a todas. Eu vou vos leer Cocorico. O texto é de Marisa Núñez. E a ilustración de Olga Banch. Da editorial Ocom. E di así. Mamá Galiña estaba moi contenta co seu fillo Cocorico. Un día, o petiño pediulle que fixese un biscoito. Farei un biscoito moi rico, Cocorico, pero antes teremos que ir buscar leña para prender o forno, dixo a Galiña. Vou eu, mamá. Pois vai. Pero ten cuidado con gato pelado, que miaña tres veces por cada bocado. Estaba Cocorico apañando paus co pico e de repente sentiu marramiau, marramiau, marramiau. O pobre pitiño, sen mover unha pluma, dixo: Non me comas, gato pelado, que son pequeniño. Mamá, vai facer un biscoito e teño que levar leña para prender o forno. Pois se non queres que te coma, terás que darme medio biscoito. O pitiño, asustado, foi correndo a casa, pero mamá Galiña consolou uno. Non te preocupes, Cocorico, faremos un biscoito moi grande. Para ti e máis para gato pelado. Cascaron ovos,
peneiraron fariña, botaron azucre e fixeron un biscoito enorme. E picoti, picota, ai que rico, cocorico, picoti, picota, ai que rico, rico está. Cando mamá galiña se decatou, non quedaba nada do biscoito e enfadouse. Que fixeches, cocorico? Vai vir gato pelado e vai te papar dun bocado. Nisto oíron un ruido na porta. Era gato pelado que viña a buscarnos un medio biscoito. Mamá galiña correu a agacharse co pitiño nunha ola de barro. Cocorico tiña medo e non paraba de piar dentro da ola. Entón sentiron unha voz que decía: Marra miau, son gato pelado, estou oindo un pitiño e vou no papar dun bocado. Mamá galiña tapou o pico a Cocorico, pero o pobre tremía de medo e facía bailar a ola. Por segunda vez sentiron aquela voz aínda máis cerca. Marra miau, son gato pelado, estou cheirando un pitiño e vou no papar dun bocado. Cocorico, co pico tapado, estaba morto de medo. Mamá galiña abrazouno moi forte e por terceira vez sentiron aquela voz xa enriba da ola. Marra miau, son gato pelado, estou vendo un pitiño e vou no papar dun bocado. Gato pelado meteu a pata na ola para coller o pitiño. Cocorico, que non podía aguantar máis sen respirar, espirrou tan forte que a ola saltou en mil anacos. Achís! Gato pelado pensou que a casa caía e cun dente roto e un ollo morado fuxín correndo e dicindo: Marcho daqui disparado, que me esmagai o tellado. Mamá galiña, para celebralo, fixo un pastel. O pitiño, que xa sabía que non podía comelo todo, cortouno en dúas partes. E picotí, picota, ai que rico, cocorico, picotí, picota, ai que rico, rico está. Medio para Cocorico e medio para mamá. E colorín colorado, este conto está rematado. Bueno, pois despois deste delicioso xantar de contos, eu vou vos convidar a elaborar un menú dos contos que consta de tres platos. Un primeiro plato de sopa de letras, no segundo palabras infladas ao forno e de sobremesa un doce de palabras. Para o primeiro plato precisamos dispoñer as letras do abecedario sobre un caldiño de papel que poremos ao lume e deixaremos ferver. As letras A se irán xuntando para compoñer palabras que deben rimar coas que extraímos dos contos e que son sopa, soprar, formiga, menú, froita, patín, biscoito, pitiño e gato. De segundo plato, imos facer unhas palabras infladas ao forno para as que precisamos esas mismas rimas que fixemos na sopa de letras, que as poremos nun forno previamente quente e as deixaremos a quentura para que vayan levedando e conformando unha composición poética. Esa Como sobremesa, imos preparar un doce de palabras para as que precisamos azucre, glas, manteiga, fariña, esencia de vainilla, opcional, unha xema de ovo, un pouquiño de leite e un chisco de sal. En un bol, ensaladeira, botaremos o azucre, a manteiga en anaquiños, a fariña,
o sal, a vainilla e a culler de leite. Con eso faremos unha montaña e faremoslle un buratiño no medio, no que botaremos a xema do ovo. Todos eses ingredientes, coas mesmas manciñas, pois os vamos misturando ata conseguir unha masa homoxénea e que estiraremos con un rodillo, cortaremos en tiras e con esas tiras faremos as letras que compoñen o nome do noso doce favorito. E con isto temos elaborado este menú de contos que nos servirá de base para calquera evento literario que podamos ter. Si queredes conseguir a receita, non tedes máis que entrar na páxina de Espazo Lectura e descargala. Ali tamén podedes consultar a dirección de correo a que nos podedes enviar as vosas elaboracións. Espero que vos gusten.